que decirte que non sepas? Que te quero un montón. Que todos estes anos que levamos xuntas, de amigas, falamos, discutimos, rimos, choramos xuntas. Pero, sobre todo, sempre nos apoyamos e nos respetamos. Que nos iba a decir a nós, cando nos coñecemos no viveiro, que hoxe estaríamos aquí as dúas? Tú casándote, que xa era hora, eu aquí, a punto de ser abuela. Oxalá que sigamos tan unidas cando sexamos unhas velliñas. Deséxote o mellor. En este día tan especial, quero expresar o feliz que me sinto de compartir este momento con vos. Loli, éramos moitas, pero eu quedei ca mellor. A mellor amiga que se pode desexar. Por eso, desexo-vos o mellor nesta nova etapa de casados e que disfrutedes moito deste día. Sei que levas un home maravilloso, bo, honesto e, sobre todo, divertidísimo. Luís e Loli, desexo que hoxe sexa o primeiro día dun futuro maravilloso. Eu quero participar dese proxecto e formar parte da vosa vida para sempre. Esa? Un momento, por favor. Que faies aquí? Eu que sei. Invitástela a ti? Estás loca? Eu non. Quero facer un brindis por dúas persoas moi especiais para min. Luís e Loli. Ma, invitástela a ti? Para mí é como unha filla. Todos os que estades aquí coñecedes ben a Luís, pero seguro que non tan ben como a mí, porque estuve casada con él 25 anos. Bueno, 25 anos menos un mes. Eu estaba tan enamorada dele como o primeiro día. E estaba tan segura de que ele estaba enamorado de min que xa estaba preparando as bodas de plata. Por todo o alto. De feito, pensei que pasaríamos o resto da nosa vida xuntos. Luís foi quen me fixo muller. Bueno, e polo que sei agora, a min e a maioría das que estades aquí. A ti tamén? Zorra! Ai, por favor. Veña, hai aquí algunha que non se deitara con Luís? Vamos, con valor! Mira, aí fuxente unha. Xus, para xa, por favor. Séntate, que estou falando eu. Ou pensas que me vas a calar a boca jora? Ai, oxe, non queda títere con cabeza. Eso sí, o meu ex, aparte de un semental, é moi discreto e sabe guardar moi ben un segredo, porque durante todos estes anos non me din conta que no meu matrimonio éramos 3. E sempre me enganou con Loli. Que tal, Loli? Pero esta de que vai? Está vengándose. Loli máis eu éramos amigas desta escola, verdad, María Dolores? Santa Loli. Por favor, penso que non é o momento. Cálate, que estou falando eu. Acordaste quen te foi a buscar a casa cando teu pai, coitadiño teu pai, o meteron no trullo por aquel desfalco que fixo naquele edificio que estaba a construir? Fun a buscarte a túa casa e leveite para a miña durante unhas semanas, aqueles días de xuzgados, de detencións, de policías. Que lío se montou el, ali. A ver, non hai alguén que saque esa tipa de aquí? Cálate, home, cálate, que ainda vai ser peor. Xa bastante escándalo fai ela sola. Acordaste despois de casarte quen te serviu de coartada diante do teu home? Aquel carnaval que te liaste caquel da orquesta e el pasou toda a noite da Pepa pa fiesta, da fiesta pa Pepa, saber de ti?
Eu. Co teu home, comigo, co da orquesta. Pero hai algún máis? Acordaste tamén quen te tapou o lío co do gimnasio cando a xente empezou a darlle a lingua? Eu. Co do gimnasio tamén? Solo foi unha vez. Bueno, dúas. Acordaste quen te acompañou o ginecólogo cando te deu aquela comezón despois daquel verán tan romántico e ben aproveitado? Eu. Luis e Loli están feitos o un para o outro. Por iso vou a pedir aquí hoxe as mozas beneficiadas, os maridos cornudos. Que pena que non estea que te vex. Os que se quedaron sin piso e sin diñeiro, estafados polo pai da noiva. A todos, que levantedes a copa e brindedes conmigo. ¡Viva los novios! Xa mirastes a que liaste? Estuvo te ben. Tú por sinvergüenza e ela por pendona.